A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza convoca mobilizacións veciñais nos centros sanitarios da comarca. Unha das primeiras será o vindeiro xoves en Ribeira, exixindo maior número de médicos no centro. O Centro de Saúde de Ribeira acollerá o vindeiro xoves concentracións veciñais exixindo maior número de médicos. Así o decidiu a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza nunha asemblea aberta na que se tratou a situación de atención primaria na vila. Dende o colectivo sanitario afirman que hai preto de 4.000 veciños recibindo un servizo insuficiente ou non dispor do seu médico de cabeceira. Ribeira sigue estando nestes momentos coa falta de 3 médicas ou médicos de longa duración, ¿no? de fai máis dun ano. Estuvemos en algún momento con -4, -5 de forma continuada, en este momento -3 de forma continuada. Iso quere dicir que máis de 4.000 persoas de Ribeira non teñen un médico de familia asignado. Quere dicir que desos 4.000 persoas, as que sean pacientes crónicos, cada día os vai a ver unha persoa diferente, porque cada día se mete na consulta de un dos outras médicas que están traballando, ¿no? Estes enfermos crónicos son uns dos colectivos máis afectados pola carestía de médicos ou non poder ter un mesmo doutor en cada consulta. A de Ribeira non será, ademais, a única concentración en Galicia. Hai estudios que demostran que se durante máis de 15 anos tes a mesma médica ou médico de familia, aumenta a cantidad de anos que vives. Aquí xa non falamos de 15 anos, falamos de que no último ano estas persoas cada día son vistas por unha persoa diferente. Entón, por iso queremos empezar a mobilizarnos en Ribeira. Por outra parte, a Sanidade Pública a nivel de toda Galicia, temos convocada unha manifestación o domingo 6 de abril en Santiago de Compostela, e o xoves que ven, día 27, en todas as comarcas de Galicia vai haber diferentes concentracións que cada comarca vai a decidir como e onde, non? Nos pensamos que no Barbanza o sitio ten que ser diante do Centro de Saúde de Ribeira, ás 12 da mañán. Unha falta de profesionais que afectan non só a pacientes, senón tamén aos propios médicos. Ter que asumir parte do cupo de outros compañeiros provoca maior carga de traballo a cada doutor, o que se traduce nunha peor asistencia. Cada profesional ten citados os pacientes do seu cupo e aparte a maiores pacientes de outro cupo. Quero decir que son pacientes que ti os ves hoxe, na seguinte vez lle toca a outra persoa, te supón un esforzo adaptarte a ese paciente que non coñeces, a mellor no último ano viches 3 veces, pero outras 3 no medio non fuches ti a persona que o viches, non? Non é como é a forma correcta de traballar que vendo sempre, sobre todo nos pacientes crónicos, a mesma médica, o médico, o paciente, non? E iso fai que as asendas tamén estén máis sobrecargadas.